Ola, son Carolina Barbeito e hoxe vou falar sobre unha historia silenciada na época nazi. Vou falar concretamente do meu tío bisavó Rafael Pardo Vales. Vou falar sobre o campo onde estivo preso, vou falar un pouquiño sobre a súa vida e vou rematar con unha pequena conclusión. O campo de concentración de Mauthausen foi construído polas tropas nazis no ano 1938 e foi liberado polas tropas aliadas no 1945, ao remate da Segunda Guerra Mundial. Era un campo moi frío, xa que no inverno austríaco facían máis de -25 grados e non lles daban de comer, vivían moi mal. Este de aquí é Rafael Pardo Vales, o meu tío, e naceu nun poboíño chamado La Xosa, que está no Corgo, e naceu o día 12 de xullo de 1912 e morreu en Gusen, no campo de concentración de Austria, aos 31 anos, o día 7 de xaneiro de 1942. A vida de Rafael. Rafael e o seu sobrinho foron gardas de asalto en Barcelona e ao remate da Guerra Civil Española fóronse a Francia, despois de pasar por bastantes campos de refuxiados. Alí en Francia captúranos e lévanos ata Bremen. Estiveron no Stalag XB e o día 3 de marzo do 1941 foron trasladados ao campo de concentración de Mauthausen. Todos os españois foron nomeados apátridas, eso é que ninguén os ia reclamar. E para identificalos levaban un triángulo vermello invertido que ponía unha E, Derrota Españas. Ali, 4 meses despois, xa que non valían xamais porque vivían moi mal, trasladaron ao subcampo de Gusen porque xa non valía, por exemplo, para levantar pedras. Entón, como xa ia morrer, pois levaron para o subcampo. O día 7 de xaneiro de 1942 morreu cunha temperatura de -25 grados, xa que non aguantaba máis. José, o seu sobrinho, que mencionei antes, morreu 5 meses despois na mesma situación. A conclusión: é horrible que agora estén pasando cosas similares ao que tivo que vivir o meu tío bisavó, xa que con Trump e a AIS pasa o mesmo totalmente. Eu coñecín a historia do meu tío bisavó fai pouco. Eu xa oín falar del, pero nunca preguntei nin nada. Por exemplo, é horrible que agora haya xente como Trump que faga vivir a xente as mesmas situacións que tivo que vivir o meu tío bisavó. Esta pedra de aquí é o motivo porque eu coñecín o meu tío bisavó a fondo, porque eu xa oíra falar de él, pero non sabía quen era nin que lle pasara. A Stolperstein é unha pedra que puxeron en La Xosa, xusto en alemán, Stolperstein é pedra para tropezar, xa que conta un pouquiño de historia do meu tío bisavó. Agora en Coruña hai máis de unha. Estas son algunhas fotos que lle sacaron ao meu tío bisavó. Xusto nesa foto é o terceiro de arriba, nesta foto en Barcelona, esta tamén polas Ramblas. Esta é coa miña bisavó. Moitas grazas pola vosa atención.